nas redes sociais do Concello. Parte resolutiva, primeiro punto. Aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria realizada 29 de agosto de 2025. Unha intervención, votos a favor. Da Comisión Informativa de Economía e Facenda. Punto 2. Proposta da alcaldía relativa á transferencia de créditos número 6/2025. Como me consta na proposta, explicouse na Comisión Informativa correspondente, é unha modificación presupuestaria, 8.000 euros para PAN, 30.000 para Sogama e 9.000 a 12.000 euros para Cultura. Alguna intervención? Votos a favor? Abstencións? Punto 3. Proposta da alcaldía relativa á modificación do anexo de subvencións do orzamento para o exercicio 2025. Con respecto a este punto, é unha modificación da base de subvencións con base a dúas subvencións nominativas que solicitaron dúas asociacións de veciños, unha de Aleramas, de Misenta, e outra asociación de veciños de Dens, e dado que, bueno, que quedaban aí uns cartos no que en materia de subvencións, pois se accede a súa petición. Alguna intervención neste punto? Si nada, moi brevemente, nos votos será a favor, evidentemente, todas as actuacións que se levan a cabo para o beneficio do tecido asociativo do noso Concello, vai ter o apoio do Partido Popular. Seremos o traballo enorme que fan as asociacións de veciños, culturais, de festas, etc. Debemos limitar todos os seus membros e, por suposto, todo o que se asesorar terá voto favorable do Partido Popular. Alguna intervención? Sí. Sí, o BNG tamén vai votar a favor. No BNG de novo estamos a favor de que se asobe ao tecido asociativo, que se asobe as asociacións de vecinos, que se asobe as asociacións de augas, neste caso a asociación de Brens, a asociación de vecinos de Brens e a asociación de augas de Lamas de Meixenda. Non temos nada en contra, nada en contra, ao contrario, pero volvemos a reiterar a petición que fixamos en varias ocasións, como xa fixéramos antes, no que tiña a ver ca subvención de cultura e deporte, pedimos que se abra unha liña de subvencións para que todas as asociacións constituídas legalmente podan acceder a esa liña e que non sea só que teñan que vir aquí a solicitar esa axuda, que moitas das asociacións non saben que poden vir aquí ou non teñen tempo tan sequera. Por tanto, creemos necesaria esa lei de subvención para facela pública e proceder a publicitarla para que todos e cada unha delas podan acceder a esa liña. Sometemos a votación. Votos a favor? Punto 4. Proposta da alcaldía relativa á modificación do plan estratégico de subvencións 2025-2027. Bueno, é o mesmo que o anterior, pero como sometemos a alguna intervención. Sometemos a votación. Votos a favor? Parte non resolutiva. Punto 5. Dar conta dos decretos da alcaldía dos 663 aos 725. Punto 6. Dar conta do envío das liñas fundamentais dos presupostos 2026. Punto 7. Mocións de urxencia. Sí, nos presentamos esta moción por urxencia por dúas razóns. A primeira é porque só podemos presentar así, e a segunda é as reivindicacións que se están a dar este día nos centros de ensino de C, tanto como Vila de C como Vila de C e as raíces, tal como quedou patente onte na concentración que houve aquí ao lado da Praza do Presidente. Sometemos a votación urxencias. Votos a favor? Estas semanas que levamos de curso escolar, as protestas e reivindicacións por todo o país foron numerosas, reclamando a falta de profesorado e, sobre todo, especialistas en atención á diversidade nos colexios infantil e primario. A labor deste profesionais é fundamental no centro de ensino. Trátase dos profesionais de pedagogía terapéutica, ET e audición e linguaxe aérea, das cuidadoras e cuidadores e das orientadoras e orientadores. A realidade no centro de ensino en Cena non é máis desexable, topamos unha vez máis cos mesmos problemas que noutros inicios de curso. No Vila de C, outro ano máis, o colexio público están baixo mínimos con profesionais de atención á diversidade. No CEI plurilingüe, Vila de C, o alumnado precisa de ao menos 10 horas máis a semana de pedagogía terapéutica.
no Día de Sagrada de Raíces. Primeiro da ESO. O alumnado quedou dividido en tan só 2 aulas, en grupos que se atopan na ratio máxima legal de 30 estudantes por aula. Ante a ausencia de profesionais de apoio do alumnado con NAE, os nenos e nenas non poden estar atendidos como corresponde. A convivencia en aulas tan numerosas e con unha gran diversidade de perfis tan fai inviable ofrecer unha atención adecuada a todo o alumnado que verá condicionada a súa aprendizaxe. Neste curso escolar incorporarse ao primeiro da ESO 4 alumnos con NAE de alta complexidade, TEA, discapacidade, síndrome de Down, que requiren atención permanente de PT e ATE en tarefas básicas, en entradas e saídas, recreos, desplazamentos, higiene, alimentación. Ademais, varios deles precisan tamén atención de atención en linguaxe, a ELE. Con eles chegaron tamén 9 alumnos de NEAE. En total, 13 alumnos e alumnas con discapacidades específicas sobre uns 55 matriculados, o que supón alrededor do 24% do alumnado, unha cifra moi superior á media e que requiere unha dotación extraordinaria de recursos. Os 4 anos anteriores, o Instituto contou con 2 PTs, unha cuidadora e unha L compartida. A día de hoxe só hai 2 PTs e unha ATE para todo o centro, cando as necesidades se triplicaron. O Instituto propón depois que se triplican as necesidades debería, cando menos triplicarse tamén o recurso. A realidade do Instituto. O centro escolariza máis de 400 alumnos e alumnas con un volumen moi significativo de alumnado con necesidades, ao redor do 10-12% de alumnado NEAE e NEA. En terceiro da ESO hai 2 alumnos con discapacidade que requieren acompañamento de ATE e atención de PT durante toda a xornada. Outros 2 alumnos con NEE e certificado de discapacidade, así como 42 alumnos con necesidade de apoio educativo. Ante esta situación, o Instituto conta con 2 PTs, unha ATE, unha orientadora e 0 horas de AL, cando nos últimos cursos se veña dispoñendo deste apoio compartido. Con esta dotación non é posible garantir unha atención mínima ao alumnado con necesidades, vulnerando o seu dereito á educación inclusiva. Transporte escolar. En sentido común sería que os horarios dos autobuses foran acorde aos horarios das aulas de ensinanza postobrigatoria, pero segue sin ser así. Segue a haber alumnado de concellos da contorna con permiso especial de inspección para entradas e saídas de aulas. Entran despois e saen antes, debido á falta de transporte con horarios adaptados aos do instituto. Por exemplo, o alumnado de museo de ciclos formativos de Fernando Blanco, con 2 días de clase pola tarde, perde até 4 horas lectivas a semana para poder facer uso do transporte, xa que o autobús sai ás 17:15, pero as clases van até as 18:30. Ou o alumnado de Mazarinos, que perde media hora de clase para poder facer uso do transporte colectivo, sen ter en conta en que recae a responsabilidade do que lle poida pasar ao alumnado nese período de tempo. Tamén existen líneas de autobús con máis demanda que oferta, como ocorre cos que saen de Fisterra, onde se mestura alumnado con outros colectivos con tarxeta gratuita e peregrinos que volven a Santiago. Isto ocorre desde febreiro de 2019, cando a Dirección Xeral de Mobilidade autorizaba a integración das diferentes modalidades de transporte para facilitar a optimización deste servizo. E, ainda que en dita disposición garántese a atención prioritaria dos colectivos escolares, a realidade é que dende fai tempo os autobuses veñen cheos e o alumnado ten que viaxar de pé todo o traxecto, sen ter en conta o risco e a falta de seguridade que isto implica. Ou, unha vez máis, cando xa non ten sitio no autobús, queren que seren as familias que se encarguen de transportarlos, incluso cando saen por liña Santa C. Por lo anteriormente exposto, o Grupo Municipal de Benigá propón ao Pleno do Concello de Cea a adopción dos seguintes acordos. Instar a Consellería de Educación a que dote de inmediato ao CELC con persoal necesario cualificado para atender as demandas da comunidade educativa, cando menos un PT que complete a atención ás crianzas con necesidades. Instar a Consellería de Educación a que dote con urgencia a Día de Sagrada de Raíces do persoal imprescindible para garantir a atención a todo o alumnado, cando menos con 4 profesionais de pedagogía terapéutica, 2 especialistas en arte e media en audición e linguaxe, así como reforzar o servicio de orientación. Instar a Consellería de Educación a dar solución aos problemas de transporte escolar no Instituto Xías Fernando Blanco e a Sagrada de Raíces, de maneira que o alumnado poida entrar e sair nos horarios establecidos e que poida viaxar en condicións de seguridade nos autobuses. Esta moción é prácticamente idéntica á de fai un ano, lamentamos que teñamos que volver a traela, e ainda que non falemos aquí, non vai a nin as grandes exposicións de motivos, a realidade é que estes problemas tamén afectan as unitarias que temos en C, tanto a unitaria de Drens como a de Bereña. Por todo iso, pedimos o apoio para esta moción, para que a Consellería nos escoiten e dean solución a estas problemáticas no menor tempo posible.
Sí, con respecto a esta moción, desde o Partido Popular de C, decir que se puseron en contacto con nosos membros da Dirección de Orden de Raíces, así como tamén falamos con membros do CIP Vile de C. Pusemos en contacto con a Consellería, co gabinete do Conselleiro, que recibís en canto antes e darlle unha solución satisfactoria para ambas partes. De feito, se nos confirmaron que o lunes recibiu o señor Alessio Cabana, xefe territorial da Consellería de Educación. Por lo tanto, nos hasta saber o resultado desa reunión e que se consiga unha solución satisfactoria para todas as partes. Bueno, dende IPOC apoiamos a moción porque entendemos que todas as reivindicacións que veñen son xustas. En calquer caso, tamén pensamos que a comunidade educativa debería ter resoltas estas cuestións planificadas antes do comezo do inicio escolar para que se poderan atender en tempo e forma e evitar estes conflitos. A súa vez, tamén consideramos que se debe evitar a politización destes asuntos tan serios para non xerar desafección na cidadanía. Dito isto, tamén entendemos que esta moción, traída polo Grupo do BNG, é oportuna porque os políticos do pobo, de cercanía, que somos as concelleiras e concelleiros, debemos sempre recoller os problemas e inquietudes da cidadanía, que para iso nos votamos. Esperamos que isto se resolva antes posible, agradecir ao compañero do PP que ahora se van a reunir, esperemos que se acerto, e de por C, pois un gran voto a favor, non pode ser votos. A parte do goberno, igualmente, vai a votar a favor, hai unha relación directa e constante comunicación tanto co equipo directivo do BNC como co equipo directivo da Raíces, así como as AMPAs. Igualmente, dentro da alcaldía se presentaron 2 escritos o 16 de setembro e o 17 tamén de setembro en base ás peticións que se fai mención nesta moción. Igualmente temos conhecimento da reunión que vai a ter en Galicia co equipo directivo da Rade Raíces ou todos votamos aquí. Si me permite contestar moi brevemente. Simplemente decir que nós tamén éramos conocedores pola comunidade educativa desa reunión do vindeiro luns, pero tamén lamentamos que teña que haber crear un problema para despois dar unha solución. Parece unha xogada feita a globo, non? E ademais, contestarle a compañera de Porce que a Consellería de Educación sabe con relación antes de empezar o curso das necesidades dos centros de cada centro, non? Entonces, o que sí que non ten a comunidade educativa sí que non ten esa información tan rápido como debería para poder obrar en consecuencia. De feito, ás veces que sempre que nos reunimos con eles e con elas nos transmiten eso, que obran tarde porque teñen información tarde. Entonces, non é culpa deles, se tuveran antes seguramente obrarían antes. Último punto, vamos a preguntas. Bueno, vimos este mes nas resolucións da alcaldía que se abre expediente sancionador a empresas serias por a falta grave regulada no pliego de condicións. Podes explicar que ao fin por? Pois remítome integralmente a dita resolución, é unha pregunta singularizada sobre unha cuestión xurídica e de conformidade ao artículo 26 non procede a contestar. E ante todo isto, está no contido da propia resolución. A pregunta ao final é en que situación quedarían estes traballadores? As traballadoras están subrogadas todas na actual empresa, non lle afectan nada as traballadoras. Quedarían? Están todos. As traballadoras están íntegramente todas as traballadoras. Con a mesma jornada laboral? Vale, porque nos tiveron aí moito na radio dixo que tiña que priorizar e deixar servicios de lado. Pero non ten nada que ver o expediente con as traballadoras. Bien, non, me gusta comentar en parte. Por abrir unha cuarta aula na escola infantil, que este documento está aberta. A cuarta aula, se asina o contrato, porque sacamos a licitación, asinamos o contrato que finaliza a semana que ven e se va a abrir a cuarta aula. O sea, que vamos que ven antes. Vamos que ven, sí. A semana que ven non, a seguinte. E como que sabe o horario, son? De 8 da mañana a 6 da tarde, está o horario, xa está, 8 da mañana a 6 da tarde, e a cuarta aula serían 15 de... Reducción horaria. Hai reducción horaria, antes, tardaría. De 8 a 6. E a cuarta aula serían 15 plazas máis. Sí,
Sí, porque o que nos comentan pais é que traballan pola tarde non poden conciliar, xa que non lle dan opción aos seus nenos de poder estar hasta as 8 da tarde, non? Pois preguntouse un por un, elixiron a hora. Entón, por un eles Chamaron aos pais, non sei. entonces, non o transmiten a nós, non. Se chamou un. Sí. Vale. No pleno anterior, a raíz dunha pregunta sobre o tema da policía local, vostede dixo, non repetir, asista no pleno, na ata, que os membros da policía local que se reincorporen deberán traballar para recuperar a confianza da ciudadanía. Isto foi o que vostede dixo. Que, ben, esta se tendrá unha oposición, non ten que pasar unha oposición ante a ciudadanía. Despois das baixas que houve neste concello, moitos de máis larga duración que esta policía local, non nos consta que ningún tuvera que recuperar a confianza da ciudadanía, que foi o que usted textualmente nos dixo. A isto añadirlle que nos están chamando xente que está pagando paros permanentes, que lle costa unha tasa anual, que coches que lle aparcan, que non hai quen vai a nin sancionados, nin buscados, nin chamados, e así tamén cas plazas de discapacitados. Non é todo na mesma. Pedirle a esos vecinos que por favor que viñan a falar ca alcaldesa e que lle trasladen realmente ese problema que ustedes están buscando. Bueno, non que se felicitan, eu non podo vir, teño que ir ao seu traballo. A alcaldesa de Ceta unha porta aberta e poden entrar e sair con... Si, non, só te diría que a porta estuera fechada. Non, pero bueno, é unha forma de expresarte que estou dispostas 24 horas do día. Bueno, pues nos trasladamos das plazas de modo permanente, das plazas de discapacitados. En todo caso, señor Picario, están de baixa. Están de baixa médica, están de baixa médica. Cando hai un incidente dese tipo, trasladan, pues, chamase a tráfico e veñen automáticamente. Ademais, están vindo, pues, prácticamente todos, bueno, como dicir, todos os días, tráfico está facendo, pues, un turno que veñen a facer traballos de vixiancia. E máis, están na resolución da alcaldía as multas que se ponen. É unha prova de que, evidentemente, sí que están facendo control. En todo caso, que me den traslado de alguna cuestión puntual, eu chamo a acuden de forma inmediata. Por parte da policía local, está na baixa médica, está, cando se incorpora. Pero todavía usted se notifica que teñen que pasar a confianza da ciudadanía porque contestou o meu compañero. Señor Picario, usted é concelleiro de CE, usted de CE, escoite a ciudadanía, os veciños e as veciñas. Escoito. Pois escoite. Escoite, vostede escoite. Non hai ninguna norma, unha persona que ganou unha posición que tiña que pasar a confianza da ciudadanía, pero onde sacou de todo? Escoite. Escoito vostede. Pasar unha posición non significa aprobas unha posición, aprobas unha posición. O sea, que personal deste concello que estuvo de baixa 2 anos, ano e medio, con mandatos de Antonio Domínguez, de Morel, de Cortado Ramón, Pilar de Control, Zaira, non tuveron ese problema de ter que recuperar a confianza, ni pasar ningún test psicológico, ningún exame, cuando se está de baixa, está de baixa. Señor Picario. Moitas veces as declaracións hai que viñeras ver porque van a entender vos outras cousas. Non, señor Picario, o que resulta sorprendente, é que no pleno anterior creo que por parte da oposición pois se traslade que hai que negociar previamente para que se incorporen os traballadores a traballar. Ninguén da oposición durante todas as legislaturas anteriores pediron que se teña que negociar nada para que se reincorpore un traballador de baixa. A ningún traballador. Mire, vostede é jefe de personal e vostede é que ten que negociar, que pasar a man por o lombo. Se tener un equipo non é moi fácil. É bastante Señor difícil. Picario, están de baixa médica ou non están de baixa médica? Están de baixa médica, pois están de baixa médica, están de baixa médica. Non hai nada que negociar hasta que se reincorporan ao seu posto de traballo. E que todos os plenos é a mesma pregunta, e contesto sempre o mismo. Están de baixa médica cando se reincorporan ao seu posto de traballo, pois se falará, mentras que estén de baixa médica non procede. Ou hai que negociar previamente para que se reincorporen? Pregunto, señor Picario. É que terán que recuperar a confianza da ciudadanía. Usted ratifica esta declaración. Escoite, señor Picario, os veciños e as veciñas de CE, porque lle podo... Escoite. Nós o escuitamos, Escoite.
Bueno, mira, Nada máis. Sí, outra cosa. por outro tema. Home, respecto aos vecinos de Cea, unha das cousas que nos din é que dicirle a alcaldesa que tiña respeto por todos e cada un dos empregados deste concello. Isto que non escuitamos na calle. O que todos escuitamos o que nos tocan, non? Bueno, para o último, para rematar. Vimos a resolución da alcaldía, volta de gloria, contratan unha web en torno a 4.000 masiva, 5.000 euros. Volta de gloria. Subvención global de 10.000 ten aprobada vostede. Ten unha subvención global aprobada de 10.000 para a página web de volta de gloria. Se presentaron por esa cantidad, Claro. non vais. O resto se demores. Claro, pero que eso é un proceso de licitación aberto, a xente presentase, claro. Non, que nos chama a atención que tiña unha subvención total de 10.000 que só se gaste 5 na página web. Pero non é unha cuestión de alcaldesa ni de nada, é unha cuestión de que se haga un proceso de licitación, eles baixaron o precio a eso, e a alcaldesa non forma parte da mesa de contratación. Sí, eu estou contando que estou Pero isto dicir que, claro, pero que dicir que iso falando de volta de gloria, acompañan a varios concellos, o Concello de Cea faise cargo da página web de todo o camiño dos outros concellos. Eso quer dizer que os outros concellos pagan outra cousa. Exactamente. Outros pagan a penalización, outros, cada un leva unha parte dentro da Era máis subvención. fácil que levar un presupuesto para todos e se dividir a parte igual sobre o censo de cada municipio, que se non miro vostede Pero as para que... condicións da subvención non eran así. A subvención adosal era por materia, cada un tiña que levar unha. Moi ben. Esa por último, que nos chamou a atención en esta última documentación do pleno, a atención canto contrato menor hai na subvención da alcaldía, Allí collendo os contratos menores. Non é santo. Os normais, non? Bueno, é un comentario. Dentro do procedimento da legalidade. Sí. Sí, bueno, nos primeiro quería fazer unha pregunta para que explicase a ciudadanía, porque me fixeron esta pregunta hoxe por mañá, porque, bueno, parece que nunha das visitas que houve ao centro do mercado municipal, pues que me quedou claro para que era a parte alta onde estaba antes a cafetería. Entonces, se non lo pode explicar. A parte alta hai unha parte que é un espazo común, hai unha zona de espazo común que hai unha especie de, hai un banco, e despois outro na ficha que paga unha tenda de souvenirs, tipo tenda de souvenirs ou, bueno, pode ser para eso ou incluso por parte do Concello o pode dedicar para unha sala de exposicións, para hacer unha charla, se pode ter para varios usos, pero unha parte deles iría con a tenda de souvenirs, non todo o espazo. Unha parte que é un espazo común e outra parte que para tipo tenda de souvenirs, como pode ser un quiosco, bueno, para... Simplemente iso, non nada máis que iso. Nada, sí. Simplemente digo porque a persoa que me preguntou para mañá entendía outra cousa, a mí parecía que efectivamente era o que Cristian va a explicar, entonces nada máis era para que o explicáramos sin máis. No último pleno preguntei que se falou de que se colocase unha sinal no cruce de Brens e tamén a mangueira da vía do parque infantil. O sinal de Brens sigue sin colocar. Estamos colocando sinales agora, están chegando. Estamos con esto. Xa se colocaron varias, pero ainda non se chegou. Pero xa se está colocando. A veciñanza de Xarias tamén nos pide que mentres non se arranxa a pista que vai da Opel ata a praza, ata o Formigón, que será unha proposta que nos traíamos para o primeiro post, que se pode tapar unha serie de baches que hai que foi bastante incómodo andar nos coches, non sei se se vai a poder facer agora, se vai a poder acometer ou non. Sí, poñeron baches, baches. Pero a nosa parte non máis. Bueno, eu, antes de nada, de verdad, quería decir que en apoio un pouco ao compañero do Benegar, que de verdad é inadmisible que nos fale sempre os concelleiros con esa displicencia, porque leva 2 anos e pico de concelleiro e nos que levamos anos aquí non entendemos ben os procesos de licitación ou como funciona un concello por dentro, nin cando estás dentro, nin cando marchas.
de verdad que non entendo como nos pode falar así. Socios en varias ocasións, o concelleiro BNG faino pleno tras pleno, e non é comprensible, que a oposición merecemos un respeto, o mesmo que non lle debemos un respeto a vostede. Hombre, é que ríese como dicindo que son así, que se pide unha subvención, o concelleiro da BNG? No, acá empecé falando do concelleiro BNG, o pleno anterior, dos plenos anteriores, está aí, se non sei o que o diga, se non, sí, en máis dunha ocasión. Bueno, teño algunha pregunta. Fixaron a pista de Pabeleza o plan de mellora de camións municipais de acceso a parcelas agrícolas e comentan que a pista que hai aí está o taller de Víctor, que quedou moi estreita e que agora non pasan dous coches. A pista é igual de ancha que antes e polo feito de limpar as cunetas. É o mismo, igual, porque é máis, non podemos sobrepasar dichamente unha subvención da GADER. As subvenciones da GADER ten que ser o ancho existente. A limpeza das cunetas, claro, quedou... Claro, que está moi baixa agora. Cando empece de novo a crecer un pouco a erva, pero o ancho é o mesmo. Vale. Supuse que sería así, pero bueno, como hai queixas, pois, de que non pasan dous coches, suele pasar que non se limpan as cunetas, pero bueno, é bom saberlo. No polígono, as polas que deixaron de corta, que fixeron ali, que quedaron na zona verde perimetral, van a retirar as aí. Está pendente. Vale. O Concello pagou para que se fixera esa corta? Esa corta... Non, sí, cortaron noutro sitio, sí. Pagou o Concello? Sí, pagou. E os árbores eses que eran vos, que se fixo? Esos que repercutiron no Concello? Non, estaban de madeira. Non, están as polas. Os troncos non. Os troncos? Non, hai, ali están as polas. Non, hai outra parte que se leva... Están as polas polas fincas espalladas. Se cortaron parte dos troncos para correr. Pois o que están ali as polas é co risco que eso conleva. Non son para deixar nas parcelas. Vostede di que xa van a retirar, pois perfecto. Por certo, bueno, a Cata dixo no pleno anterior que non sei que digo, pero agora mandou na perimetral, pois era unha malla por río, polo menos algo xa mellorou. Teño unha pregunta, máis verme moi ben a colación, porque, como sempre, vostede fala de tráfico, dalles gracias a tráfico, parece moi ben, que estén aí atentos a cando vostede os chama. Pero mire, o domingo pasado, unha persoa hackearonlle a súa conta de internet, unha persoa que leva varias contas de empresas, e conseguiu poñerse en contacto con delitos informáticos e dixeronlle que tiña que presentar inmediatamente unha denuncia para que ninguén utilizase a súa identidade. Bueno, entón, aí empezou a historia. Foi a presentar a denuncia ao cuartel de Corcubión o domingo, o cuartel estaba cerrado. Entón, no cuartel poñía que de lunes a venres de 9 a 14 horas. Chamou o timbre de tráfico, que sempre están dispostos para vos, para vostede, pero tráfico non lle contestou. Está moi ben que estén por aí para multarnos cando vamos a 71 en vez de 70, está moi ben, pero tamén supoño que deben estar para a cidadanía. Entón, tráfico non lle contestou. Entón, o que lle recomendan é que chamen a Carballo. Chama a Carballo, non, chama a Vimianzo, vai a chamar a Vimianzo de lunes a venres de 9 a 14 horas. Muxía, martes e xoves de 9 a 14 horas. Entón ten que chamar a Carballo, que ten servizo 24 horas, e Santiago. Cando chama a Carballo, pídelle que, por favor, quere presentar a denuncia. Entón dille que non, que se ten que presentar ali. Ni siquiera lle ofrecen iso que lle ofrecen a vostede, un atestado, que se acerquen ali, o de tráfico, que lle faga un atestado, porque esa persona non se podía acercar ali. Entón, dille que é a única opción, pero non podo presentar unha denuncia telefónica, mañá vou ao cuartel de Corcubión, porque eu non podo ir a Carballo. Non, sinto moito, pero o único que pode facer é ir a Carballo ou ir a Santiago. Entón, pasou todo 24 horas esperando hasta que foi ao cuartel de lunes para poder resolver o seu problema. Bueno, é verdad que atenderon moi ben, pero é curioso porque a persona que atendiu moi ben, fixo todo o posible, pero o que non era posible antes presentar unha denuncia telefónica, polo menos, para que constasen os datos, foi posible que despois, parece ser que había moitos mails no correo electrónico e tuvo que mandarlle ao personal desa persona que atendí moi ben, que estaba traballando nese momento, e despois incluso tuvo que mandar as imaxes a todos ao WhatsApp desa persona, porque non sei que pasaba co teléfono do cuartel. Entón, o que lle pido aquí, como concelleira independentes por C, é que, por favor, faga unha chamada á subdelegación de goberno ou que se poña en contacto con eles
no que nos resolvan este problema, porque nós non temos un cuartel e un corcubión ao lado para todos os días na carretera para cando vas a 71. Entón, non temos policía local, non hai policía local no fin de semana. Espero que se recuperen tanto antes polo ben deles e polo ben do povo do Cee. Porque eso será bo para todos. Non hai policía local de noite, non temos servicio 24 horas. Eu traballo no servicio que é de emergencias. Cando non vamos a traballar por motivo que sea, estamos con unha disponibilidade telefónica, 24 horas. Non queda cerrado nunca. En 20 minutos hai unha brigada, unha motobomba e unha xente nun incendio. Se en caso de que non haxa xente traballando. Un 061 ten guardia 24 horas, non me imagino que non estén. E como isto, cualquier equipo, un 112, non me imagino, cualquier servicio de emerxencia que non haxa 24 horas. Entón, o meu robo, o noso robo desde Independentes por Cee, que se pone en contacto ca súa delegación de goberno, é que haxa un servicio, eu non digo que teña que ser presencial, que igual non lle dan para os horarios, os cuadrantes, o que sexa, pero ten que haber alguén con disponibilidade 24 horas para que pasen este tipo de cousas. Porque neste caso, que che hackean o móvil, as túas contas das redes sociais, todo eso. Pero se che secuestran un fillo, se che pegan unha paliza, neses casos entendo que veñen ou non veñen. Entón, é un robo de verdade e que rogamos encarecidamente que poña mal desto como a alcaldesa que é vostede quen pode falar da súa delegación e que lle ascolte. Non ten nada que decir. Vale, moi ben. E despois teño outro robo bueno, xa vexo que as resolucións patrimoniais van salindo sempre, entón, para recordarlo, que lle presentaron un escrito o 11 de setembro para unha limpeza da finca aí na avenida Finisterre 36. Entón, xa se limpiara, creo que cando vostede chegou á alcaldía, bueno, pois en canto poda, agora xa sei que as responsabilidades patrimoniais van salindo porque o vexo mes tras mes nas resolucións da alcaldía. E logo presentaronle tamén un escrito, porque falaron co concelleiro de obras e dixenlle que tiñan que presentar un escrito por registro, que está presentado tamén o 11 de setembro, e presentou unha xestoría firma en representación deste edificio, o edificio San Martín da avenida Finisterre 36, e solicitan que lles coloquen uns golardos porque aparcanlles encima da acera diante do portal, bueno, co presuizo que eso ocasiona. Entón, como falaron co concelleiro, bueno, pues agora vostedes terán que valorar a posibilidades se poden poñer ou non, pero bueno, creo que pasaron bastante mal este verán, creo que hai unha persona no edificio que tiña problemas para, creo non sei, que tiña problemas para sair do edificio, e que, bueno, houve moita xente no pobo, e a xente aparca ou aparcamos onde podemos, pero bueno, isto que solicitan os veciños, entón, pues, non ten policía local, non sei como van a valorar eso, pero bueno, en canto poida. Pola nosa parte, nada máis. Boa tarde, Vanessa.